Certame Vitoriano Taibo de poesía, en colaboración coa entidade local menor de Morgadáns, certame que destacou pola importante participación, elevada calidade dos traballos. Foi premiado cunha dotación de 3.000 euros, unha escultura conmemorativa realizada polo artista miñorán Fino Lorenzo e a edición da obra nunha colección de poesía do Instituto de Estudios Miñoranos que se denominará Colección Vitoriano Taibo. E logo, por suposto, a estrela tamén do IEN pois son as xeiras, onde Xosé Luis Vilar, Eduardo Méndez, Fernando La Huerta, Purificación González, Xosé Ramón García, Antonio Lago, Carlos Meixo, etc., non sei se me esquezo de alguén, comparten con nós os seus coñecementos, axudándonos a descubrir paraxes encantadores, exuberantes e incluso misteriosos da nosa comarca. Paseannos polo noso entorno, axudándonos a contemplar con novos ollos lugares moi coñecidos para nós. Descúbrennos aspectos xeográficos, biolóxicos, ecolóxicos, históricos e patrimoniais sobre a Serra da Groba. Fannos namorar dos encantadores recunchos da nosa xeografía. Fannos disfrutar coas eiras náuticas. E consiguen engallolarnos cunha nova visión dos petroglifos con luz artificial rasante en noites escuras de luar ou incluso de tregoada. A publicación anual da Revista de Estudios Miñoranos, de carácter divulgativo científico, respondendo aos criterios de actividade do IEN, e que recolle tamén traballos de creación de narradores. Homenaxes como os que se efectuaron a Carlos Casares, a Francisco Fernández del Riego ou os realizados con motivo do Día das Letras Galegas. Gondomar consiguió llegar a ser gran íntimo amigo del rey. Fue un éxito sin igual en la diplomacia europea. Y lo consiguió sin hablar una sola palabra de inglés. Esto debería dar coraje a aquellos que se esfuerzan en aprender inglés. O 16 de outubro do ano 2004, cando se constituiu unha comisión para a realización deste monumento. Aquelo coincidía con un feito que era que no goberno municipal de Baiona estaba en cultura Ana María Rodríguez, que impulsou definitivamente a posibilidade de realizarlo. Sempre tivemos unhas inquietudes ca volta dos 9 que nunca se facía nada, con un feito histórico pois bastante triste que tivemos no noso povo. Era uma maneira também de respeitar os descendentes dos mortos que se quedaram vivos, sofrendo toda esta diáspora mental.
visións dun monumento e encargamos a 9 fotógrafos e fotógrafas do Valmiñor a realización dunha imaxe sobre o monumento que inauguráramos uns meses antes. A 9 pintores do Valmiñor para que realizasen 9 cadros sobre este tema. E o terceiro elemento foi a realización dun recital poético con 9 poetas. Orde indesexável que cala a bombardeira e a violencia feroz, cobarde e fría racha a noite. 4, 5, 6 golpes, 7 golpes, son 8 golpes, 9...